No soto da Casa Azul de Pontevedra atopamos a primeira parada do Ponte o Choio, o programa co que o Concello ofrece un asesoramento integral na busca de emprego. A imaxe é importante, por iso a fotógrafa Beatriz Íscar axuda os inscritos a ter a fotografía máis axeitada para o seu perfil. Carta de presentación, entonces bueno, tener una foto que esté bien, que esté pues con boa luz, boa cara, que se solten, que no tengan miedo, que tenemos aquí tiempo para hacer las fotos. También aparte de la foto de currículum, hacemos una foto para LinkedIn, así más relaxada, brazos cruzados, se dedica a audiovisual pues con una cámara, un ordenador. Coa fotografía xa lista, os inscritos nesta proposta dan o seguinte paso. Sentan con Noela Quintana, consultora en recursos humanos. Con ela analizarán as ferramentas necesarias para crear un currículo único. Que non mezcle, por un lado, unhas cousas, por outro, outras, senón que teña unha estrutura fácil, que a parte que se queira destacar do currículum sexa a parte central, se tes moita experiencia profesional, que eso sexa o que destaca, se estás buscando o teu primer emprego, destaca a parte da formación académica, é necesario incluir un pequeno sobre min, non? Que lle chamamos, un pequeno extracto persoal. A última parada é o set do final da sala. Alí traballan os profesionais de Tamboura Films para axudar na elaboración de videocurrículos. É importante destacar de alguna maneira, entonces tener un videocurrículum en este caso, pues lo que hace es que ya llames la atención por el formato y ya a raíz de ahí ya hayas captado la atención de la empresa y puedan interesarse más por ti. Estes profesionais forman un completo circuito do que os asistentes saen con material novo e totalmente axustado aos seus perfis, algo fundamental para ter éxito á hora de facerse un oco no mercado laboral. Aquí en internet hai moitísimos recursos, sempre é mellor poder falar con unha persoa e que te explique, te asesore moito máis. Esta é a primeira edición de Ponte o Choio e tivo unha gran acollida entre a cidadanía. Ata 40 persoas inscribíronse para recibir o asesoramento do circuito curricular. Axudar a conseguir un bo traballo, un bo empleo. Así que está clarísimo que esta é unha primeira edición, pero que hai que repetir. Ponte o Choio continuará mañá. Entre as 10 da mañá e as 2 da tarde e as 4 e as 6, os profesionais seguirán co circuito curricular. A proposta complétase pola tarde entre as 6 e as 8 co obradoiro grupal como afrontar unha entrevista de traballo.